Pero ti estas que pensan. Por que te decantas por esta vida? Que tantas maravillas lle ves a Nova York. Está a esmorecer. Non liches morte en Venecia. Liches morte en Venecia porque cho regalei eu. Só me regalas libros coa palabra morte no A título. morte é fundamental. Daste conta que non és capaz de aproveitar a vida. Ti és como a Nova York. És unha illa. Moi ben. Se limitas toda a nosa relación a isto, penso que non temos nada que falar. Nada de nada. Parece mentira. Despois de todas as confidencias dos días de paixón, mira ti que despedida. Nun restaurante vegetariano do Sunset Boulevard. Adeus, Sally. Agarda. Que quero ir contigo. Quérote. Era o meu primeiro guión, que lle queren. Non saben que nas obras de arte un procura a perfección porque na vida non se pode alcanzar. Por certo, é curioso. Resulta que volvín ver a Annie na parte alta do oeste de Manhattan. Volvera para Nova York e estaba a vivir en Soho cun fulano. Cando a atopei, estáballe cantando a cabeza atención ela a él para ir ver a angustia e a piedade. Que satisfacción. Annie e máis eu quedamos dalí a pouco para recordar o pasado. Just to have my arms around you. Still the thrill that it was the day I found you seems like old times, dinner dates and flowers, old times. Logo se nos fixo tarde e foi nos hora de marchar, pero que prazer quedar con Annie. Doume conta de que era maravillosa e de que o pasei moi ben ao seu carón. Recordei o chiste aquel, non saben, o do tipo que vai ao psiquiatra e dille meu irmán está tolo, di que é unha galiña. E o psiquiatra respóndelle, pois mande-o pro manicomio. E retruca o tipo, eu mandaba-o, pero fanme falta os ovos. En fin, supoño que acontecerá o mesmo coas relacións interpersoais. Carecen de sentido, de lógica, de coherencia, pero penso que se aínda así non desaparecen será porque nos fan falta os ovos. You